Ola, estamos nunha pista entre Chamusiños e Lobates e facemos este vídeo para denunciar a actual situación na que se encontran as nosas pistas. Como se pode ver, nos está aínda sin reportar, sin ocupar. Sobre este tema temos dúas leis que o regulan en Galicia, que unha é a Lei de Incendios e outra é o Pladillo. Estas dúas leis recollen a obligación de limpar e desbrozar por un lado os veciños e por outro lado o concello. Sobre os veciños, teñen que desbrozar ou limpar as fincas que estean a 50 metros do que é o núcleo urbano. Se o veciño ou veciña desa leira non o fai, será o concello quen o execute subsidiariamente, é dicir, que desbroce e pasa a factura ao veciño correspondente. Por outro lado, a obligación do concello é manter as pistas limpas. Como podemos ver aquí, pois acabou o verán, ou está acabando o verán, e non se fixo.